Estamos en el Concello de Taboadela. Permítame saudar a don Álvaro Vila, portavoz do Grupo Socialista na Diputación e alcalde de Taboadela por segunda legislatura consecutiva con maioría absoluta desta volta. Señor Vila, don Álvaro, moi bo día. Bo día. Moi bo día, Pepe. Moitas grazas por recibirnos. Moitas grazas. Sempre sou benvido aquí en Taboadela. Bueno, moitas grazas, sabémolo. Bueno, señor Vila, en Borco, no Concello, e tamén no eido cultural, desde que vostede pois chega á alcaldía, non? Contenos, que lle gustaría resaltar? Sí, bueno, entramos, digamos, na Semana Grande a nivel cultural de que temos aquí no Concello de Taboadela. Si ben vimos a hora de facer a subida automobilística a Taboadela, a quinta edición, onde foi magnífico en tanto a resultados, a participación tanto de pilotos como de xente, pois agora entramos na Semana Grande Cultural de Taboadela. Empezamos xa este domingo cun Xantar Popular, cunha feira de artesanía, con todo amenizado, con concerto de mariachi, e onde remataremos, digamos, ese propio día, aí alrededor das 9 da noite, para poder disfrutar das festas patronales de San Xurxo de Touza, onde invitamos a todo o mundo que participe, porque tamén son moi importantes. E despois, todos os días, desde domingo hasta o sábado, pois alrededor da noite, todas con actuación musicales, actuación de teatro, de saxofón, de clarinete, de cine, aire libre, actividades todos os días, de aí na Plaza do Concello, aí alrededor da noite. Temos, importantes actuacións, especialmente o Sober, Venres e Sábado, con actuacións moi importantes como son o concerto de Leria, o concerto de Broken Pitch, que é un grupo de Vigo espectacular, e despois xa rematamos o día 31 con concerto de Penúltima Sabinera, que é o mellor tributo de Sabina que hai aquí en Galicia. Unha semana de troula que invitamos a todos os veciños a que se pasen por Taboadela. Señor Vila, don Álvaro, alcalde do Concello de Taboadela e tamén, como non, portavoz do Grupo Socialista na Diputación. Digo isto por si quere tamén facer algunha que outra aclaración ou algo tamén da nosa provincia, pero concretamente no Concello de Taboadela, vostede cando chega á alcaldía, a súa insignia é a cultura. Sí, cando chegamos, eu digo así un pouco en plan coloquial, estábamos a menos cero, é dicir, en negativo a nivel cultural. De feito, esta Semana Cultural surse, digamos, ao aire libre, porque non tiñamos, nin temos actualmente, ningún local onde podamos celebrar, digamos, a cuberto unhas actuacións musicais, actuacións teatrales e demais. Entonces, facémoslo no mes de agosto, porque é unha garantía, digamos, por menos en principio de ter bo tempo. Agora aquí estamos cas obras de unha Casa de Cultura, unha obra moi importante para o Concello, que contamos que para o ano que ven está rematada, pero mentras temos que facer as actuacións, estas concentracións ao aire libre. E dai surxiu o primer ano a Semana Cultural, ao principio un poquinho así máis de andar por casa, e agora xa unha Semana Cultural xa moi importante, donde xa un referente, digamos, aquí en Taboadela e tamén na contorna, donde veñen os veciños a disfrutar todas as noites de actuacións diversas, moi diversas, para máis cativos, para máis xente máis maior, en definitiva, pasar unhas noites así agradables aquí no Concello de Taboadela. Sí, porque o verán é intenso en Taboadela, moitas actividades que vou dicir a vostede, lúdico, festivas, piscinas, campamentos, o que vostede acaba de nombrar, a subida a Taboadela, automobilismo, que non cabe dúbida, foi todo un éxito, pero tamén éxito foi que a nivel nacional saliron as piscinas de Taboadela en San Xoán. En ese sitio, oiga, poucos sitios hai de esos, míticos, entrañables, con vistas, con sombras, unha carballeira, bueno, en fin, señor alcalde. Certo, é un espacio onde estamos potenciando, ou queremos potenciar máis, pois probablemente hai algunha sorpresa máis no entorno do Monte de San Xoán, porque, é unha ledicia dispoñer, digamos, destas instalacións, non só o que son os propios vasos da piscina, sino a zona verde, a zona toda arbolada que hai alrededor. É moi agradable estar ali, moi agradable darse un baño, é moi agradable despois a tomar ali unha bebida no quiosco que hai, digamos, na piscina, en boa compañía, é moi agradable. Faltache unha cousa por dicir, que ao rematar a Semana Cultural, xa tamén temos a prova de BTT, tamén que é un emblema, aquí en Taboadela,
é un emblema tamén na provincia onde se aperturou o plato de inscripcións, e onde, bueno, tamén é un evento moi importante para nós. Xa, pero podes levar bicicleta eléctrica, señor alcalde, porque aí en Tabodela é todo subir, Bueno, tamén baixar, pero... Pódese ainas, Pepe, pódese ainas. Cóstame que veñen bicicletas eléctricas a participar na BTT de Tabodela. Sí, que ben, que ben. O ano pasado anduveron máis de 300 bicicletas, é un evento moi aceptable pola xente, xa están traballando os do grupo da BTT, está preparando os camiños e todo, para en setembro pois facer a BTT como se fai anualmente, con gran participación. Cultura, deporte e cultura, pero atención, que dentro desa quinta edición da Semana Cultural de Tabodela, en esos actos, teñen vostedes tamén artesanía e teatro. Sí, teatro, vou te dicir unha cosa, teatro, que en parte teatro é a Escola de Teatro de Tabodela, este ano ven con 2 obras, nunha delas, bueno, actúa tamén este que lle está falando, porque participa tamén con ele. Non me diga. Sí, participamos e axudámoslo en esto, pero con 2 obras a estrenar, todos os anos estrenamos unha obra coincidindo na Semana Cultural, e tamén temos outra escola de pandereteiras de música tradicional galega, que é a pandereteira da Rabeda, que tamén participan tamén na Semana Cultural. Por eso digo que é moi diversas, pero a xente, o máis importante é que a xente participa activamente. Sí, tanto na música tradicional galega, tanto no teatro, como na asistencia, como, é dicir, o maior orgullo é que a festa, a Semana Cultural, se é algo de todos, algo dos veciños, é algo do Concello, xa. Claro que sí, porque o alcalde dá exemplo, que é actor, así que pois... Bueno, facemos alguna cousiña por aí, pero oiga, non sempre hai que estar, verdade, ao lado do povo e dicir, veña, adiante, é moito mérito que un povo, un concello como o seu, pois tamén teña un grupo de teatro e sobre todo tamén musical. Se mo permite, hai curiosidades no noso bendito rural, a Rabeda, acaba vostede de nomeala, non é ningún pobo, simplemente unha parroquia, non? De onde queda aquí o pobo da Rabeda? Non existe. A parroquia sí, o sea que tamén é outro tema histórico, verdade? Porque é moi famosa a Rabeda aí en Tabodela. Dígame. É unha parroquia moi importante para nós, e a parte que ten unha población moi activa, moi participativa en todas as actuacións, en todos os eventos que se fai no Concello. É unha das parroquias, nós temos 6 parroquias, pero bueno, é unha parroquia moi activa neste momento, tanto a nivel veciñal, a nivel de facer actividades moi participativas, sí. Claro que sí. Esa para rematar este percorrido que seguiremos falando, don Álvaro Vila, portavoz do Grupo Socialista na Diputación, alcalde de Tabodela, dicirlle que valoración podernos facer en esa lista está o seu concello para que, en fin, igual pecha esa escola histórica. Non pecha, Pepe, non pecha. Mira, dígame. Mira, a realidade que nos encontramos hoxe en día é que nós temos rapaces para a escola. Qual é a problemática? O concepto social que temos agora de familias. As familias o que che dicen é, mira, eu necesito deixar o rapaz ás 8 da tarde e recollelo ás 5 da tarde, ás 8 da mañá e recollelo ás 5 da tarde, porque tanto o home como a muller traballan, necesitamos un comedor, necesitamos unhas actividades extraescolares. E as escolas sanitarias non podemos dar ese servicio, porque a parte non lo impide a Consellería de Educación. Entón, é complicado nese sentido, pero rapaces hai, de feito, agora, se nos incorpora unha familia, que estamos falando con eles, xa está matriculado o rapaz, temos un rapaz máis, que é unha familia colombiana que vai acceder a unha vivenda social que rehabilitamos nós aquí no Concello, que ya se dedicamos esta semana, e esa captación. Pero nenos hai, o que pasa que a realidad é que é moi complicado competir co necesidade, digamos, que ten estes momentos as familias de ter os rapaces, digamos, prácticamente, comedor escolar, actividades extraescolares, e recollelos, deixalos a mañá, e recollelos a 5 e 6 da tarde, porque tanto o home como a muller traballan. Moi complicado. Señor Vila, acaba de dar unha boa noticia, que non pecha esa escola de Tabodela. Perfectamente. Sí, traballamos todo bravo, pero, bueno, finalmente as noticias son boas e non vai pechar a escola de Tabodela, non? Unha gran noticia. Señor Vila, don Álvaro, ata a próxima, alcalde. Muchísimas gracias, Pepe, un saludo. Por certo, que papel vai vostede interpretar en ese teatro, en esa Semana Cultural de Tabodela? Bueno,
Bueno, pois neste caso falo de, bueno, un mercante de arte que, bueno, fai un papel importante aí, sí, unha cousiña así, un mercante de arte, sí. Xa, de jefe. Uno. Exactamente, sí. Alcalde, unha aperta. Moitas grazas. Un saludo, Pepe, un abrazo. Ata pronto. Grazas a todos. Moi bo día.